A primeira visita de hoxe o edificio das Nacións Unidas. Estivemos por dentro, non está mal, a entrada gratuita, se pasar un control e todo eso. O sitio en sí, espacio internacional, o sea, está por aí atrás. Internacional, o sea, no, Estados Unidos tiene que haber permísima entrada gratuita, antes fuimos por dentro, muy útil, unos sitios interesantes, en el que no se pueden hacer vídeos grabados, entonces nada de vídeo. Y nada, desde aí atrás Brooklyn, e nada, ahora vamos a ir ao MoMA. O tour por dentro, por certo, en castelán, son $20 y no me equivoco, que non está mal, y enseñache todas as salas, incluso pues hai sitios onde estaban facendo asambleas e está bastante interesante. E nada, o sitio este, por dentro non permiten facer nin vídeo nin audio, porque como están as asambleas e moita xente traballando por ali, pois evitan un pouco que grabes cousas indiscretas. E nada, calor, non sei se habrá tormenta. E agora pues vamos a ir para o MoMA, que hoxe sí que está aberto, non está abertos todos, pero está o MoMA, non está o Fritz, que era Fritz Collection, que era outros queríamos ir, e está aberto de Historia Natural, pero nos queda moi longe para ir ao sitio. Si vienes de museos y tal, hay unha tarxeta internacional de museos, creo que se chama, que deixa entrada gratuita para 2 persoas, son 80 € ao ano, pero bueno, si non tamén te deixa o New York Pass, que é un pouco máis caro, pero bueno, inclúe sitios de arriba de todo de rock e cosas así. Vamos a Five Guys, tamén típica de América, e miramos que tal. Bueno, pois acaba de caer un chaparrón tremendo, porque están as rúas bastante baleiras, porque a xente está pensando si sai ou non sai. Five Guys ben, pero mellor Shake Shack, a verdad, si hai que decirlo. Estamos aquí ao lado da Trump Tower, que está a tenda de Nike tamén aí atrás. Teño a Tiffany's justo aí en riba, que sube aí arriba. E vamos a ver que facemos, porque o tempo así, pois, é complicado de moverse, non se pode ir ao río e ese tipo de cousas. E veremos como evoluciona, se cae moito máis, tan tormenta e de todo ahora. Pero bueno, a ver qué pasa. Ao final, con esto da chuvia e iso, pois o que fixemos foi un día de compras sobre todo para estar metidos en comercios e que non nos caesen moitos. Estuvimos en Tiffany's e Nike e cousas así, que se pode entrar en todas e está bastante ben. A atención aquí é moitísimo mellor que en España nese sentido. Non, bueno, saludan e todo, sempre hai alguén na porta
e deixenche ver sin ningún problema. Ademais, non se meten moi arriba. O que tiñamos aí atrás, que non sei se ve xa polo outro lado ali atrás, era St. Patrick Cathedral, que seguramente a guardia de santos desto. E nada, mañá iremos ao Downtown, o sea, a zona de cousiñas interesantes. E nada, teremos máis. Debo confesar ademais que hoxe non trouxen o trípode. Bueno, se me esqueceu unha parte do trípode na habitación, e entonces pois habrá menos timelapse e menos cousiñas. Pero, bueno, eso. E nada, pechamos por así, mañá máis, mañá estaremos por ali, iremos polas pontes, iremos a ver a Casey, ainda que non está por aquí, a ver o Big Headquarters e alguma cousa máis, espero que sexa máis interesante e máis potente. E nada máis por así, mañá outra vez por aquí ao Downtown. Ata mañá. Baby,